días, estamos aquí na Baixamar, en Veigue, na provincia da Coruña, a costa galega. Como podes ver, hoxe é unha Baixamar estupenda, posto que temos un mínimo de marea aproximadamente de 0,30. Polo tanto, é un día estupendo para ir a buscar alga. Teño aquí detrás unha rocha que estaría situada no litoral inferior do intermareal. E é unha alga que é moi interesante, posto que moita xente a consume, que é o wakame, tamén chamada undaria pinnatífida. É unha alga que vive fixada con unha especie de raiciñas, todas rizoides, arrochas, pedras, e que posteriormente ten un estipe, unha fronde, que se divide en laciñas, unha especie de laciños moi alongados. É unha alga que é moi fácil de identificar e recoñecer, e que, polo tanto, non é posible a súa confusión con outras algas, polo que é bastante fácil, pois, collela para logo poder consumila ou facer outro tipo de aplicación. Estou aquí, seguimos na mesma praia que estaba, na que estábamos antes. Simplemente explicar que cando temos unha marea baixa, temos que dividila o que sería o litoral, o intermareal, teremos que dividilo en unha serie de seccións ou cintos. Isto en función do tempo que pasa exposta pois a superficie o aire, sen auga. Normalmente o intermareal dividímolo en superior, medio e inferior. En función do tipo de marea que haxa cada día, pois a auga estará máis ou menos tempo cubrindo esta parte do sustrato ou da superficie do solo da praia. Neste caso aquí estamos a esta altura que nos la marcan os visillos do intermareal medio. Podemos usar como referencia para buscar un tipo de alga determinado. As algas non aparecen todas indiferentemente no litoral de maneira aleatoria, sino que responden a unhas condicións ecolóxicas. Polo tanto, se queremos buscar unha alga que aparece normalmente no intermareal inferior, deberemos de buscar esta liña que sempre nos marca nas praias, na zona do litoral, nos marcará o intermareal medio, e buscar a partir deste punto, deste horizonte, esta franxa que marca todo o litoral de Mesillos, para baixo. Hai veces que o que sucede é que a marea non baixa o suficiente como para que quede descubierta esta sección do intermareal, polo que teríamos que buscar outro día con unha marea mellor. Outra alga que poderíamos atopar aquí no intermareal inferior é o Chondrus crispus, tamén chamado musgo de Irlanda, o carraxén. O Chondrus crispus, o carraxén, é unha alga que emprégase dende a antigüedade, sobre todo foi moi empregado en Irlanda, nas costas irlandesas, en Inglaterra, en algunhas bretonas, e empregábase para facer infusións e darlle a xente con problemas de catarros, estados carenciais de saúde, etc. É unha alga que ten un color entre vermello, parduzco, amarronado, ainda que pertence a división das algas vermellas, e ten unha elasticidade así un poquinho correosa, pero elástica. É outra alga que é bastante fácil distinguir. Podemosla confundir a veces con outra alga que se lle asemella un pouquiño, chamada Mastocarpus, e que diferenciaríamosla porque a outra ten aquí na zona da base, no estipe, unha especie de abarquillamento, e sería moito máis rizadiña. O Chondrus é moito máis lisiño e non ten esa característica, como decía, de ter un abarquillamento na base. Esta alga que teño na man é coñecida como Chondrus crispus, tamén chamada carraxén ou lique de Irlanda. É unha alga que ten unha elasticidade pois bastante palpable,
non é demasiado correosa cando é noviña, e que atópase claramente no intermareal inferior das nosas costas de Galicia. Se a mergullamos un poquinho de auga, podríamos ver como ten unha especie de irisaciones, dá unhas coloraciones entre azuladas e vermellas, que chaman moita atención e que fana pois moi fácil de distinguir. No intermareal inferior atopamos un alga moi interesante, que é a Osmundea, Osmundea pinnatífida. É unha alga moi interesante, posto que tamén é comestible, sobre todo úsase, emprégase como sazonador. É unha alga que se consumimos ten un sabor picantiño moi curioso, que recorda pois o mellor como un poquinho a pementa, entre pementa ou mostaza suave. Entón se pode deshidratar, secámola, poderémola moer e empregala pois en ensaladas como un sazonador máis. É unha alga que é bastante fácil atopar, atópase normalmente mesturada, como vemos aquí, polo medio dos cucus, ven acompañada de outros organismos xa animais como os mesillós, etc. Entón, máis ou menos, para buscala, diríamos que buscaríamos o horizonte dos cucus, da igual a especie, Teño aquí Osmundea pinnatífida, que é un alga que ten un sabor picante, atopámola no intermareal medio e inferior, acompañada pois de moi típico que aparezcan polo medio destos balanos, que son estos crustáceos que vemos aquí, ou tamén chamados en galego sarneirós, acompañado de mesillós, fucus, como podemos ver aí. E esta alga ten unha particularidade que, se si consumímola, é moi fácil de identificar, é bastante rígida, ten bastante consistencia, se a collemos pola base, pois aguántase, como se pode ver, bastante ben ergueita, e se a consumimos, pois ten un sabor picante, que semella un pouco o sabor, pois, entre a pimenta, vamos. Aquí tenemos fucus. Fucus en Galicia tenemos varias especies: fucus vesiculosus, serratus, fucus espiralis, e incluso en zonas de marisma ou de ría interna, pues teríamos unha especie máis, que o ceranoides. Esta alga pues ten unha característica, que son os seus receptáculos terminais. Ahora mismo pues non están reproducidas e tampouco se pode, bueno, sí, un poquiño, pero non se pode apreciar moito. A característica que teñen é que son moi xelatinosas. Se collemos os zonas terminais da fronde e as frotamos, pois teñen as características moi xelatinosas. Fanas ideais, polo tanto, pois para facer envolturas do corpo, para facer mascarillas, pero tamén o uso máis extendido que ten esta alga é o de empregalo en infusións como para como tratamento en dietas de adelgazamento e tamén incluso para a súa cantidad de fibra soluble que ten para axudar ao tránsito intestinal. Fómonos para outro lado da praia, é un lado que está, ainda que estamos dentro dunha ría bastante protegida, pois un poquinho máis exposto. As rochas teñen un desnivel moito menos acusado e atopámonos no que chamaríamos o intermareal inferior. No intermareal inferior atopamos unha serie de horizontes de algas, de unhas especies moi concretas que así nos indican que nos atopamos neste horizonte. Unha delas son as bifurcarias, bifurcaria, bifurcata, é unha especie que pertence ao grupo das algas pardas, ten un color así tirando a amarelo, e que divídese en dous, parecen realmente como se fosen pequenos espaguetis. Outra alga que nos determina que estamos no intermareal inferior sería a presenza desta alga chamada Undaria pinnatífida, tamén coñecida como guacame.
wakame, é unha alga que veu do Xapón, é unha alga introducida, que se nos colou nas nosas costas, que ten esta serie de laciños, estas laciñas, que dividen a súa fronde, teñen un nervio central moi característico, e que é unha alga comestible, que ten unhas propiedades nutricionales estupendas. Outra alga que podemos atopar aquí, con certa abundancia, sería a Himantalia elongata, repite, Himantalia elongata, ou correola, tamén algunha xente coñece como espagueti de mar. Temos aquí unha fronde. Esta especie ten unha característica, igual que falábamos antes da bifurcaria e bifurcata, pertence ás algas marrós, ás algas pardas, divídese en dous. Ten unha serie de laciños divididos de dos en dous e é moi fácil de identificar. Esta alga, como vemos aquí, pois ten unhas propiedades nutricionales tamén estupendas, ten un sabor moi bo, para aquela xente que se inicia no consumo das algas está moi indicado, porque ten sabor a mar, a alga, pero ao mesmo tempo ten unha textura que podería semellar un poquinho o das xudías francesas, e incluso poderíamos probalas en crudo, e ten un sabor que realmente é moi rico. Nesta especie, neste individuo que vemos aquí, non o podes apreciar porque acabo de arrancalo de unha maneira non moi axeitada, tería un disco de fixación do cal sería esta fronde. Ahora vou buscar unha que teña este tipo de fixación. Para. Se ve. Isto é o que antes comentaba, a Himantalia elongata ou correola ou espagueti de mar, saen dunha especie de botonciño que é onde se fixan na rocha. Por lo tanto, esta característica e esta división da fronde das laciñas en dos, pues nos la farían moi fácil de recoñecer si estamos facendo unha búsqueda de algas no intermareal. É unha alga que non ten posible confusión.